A provincia de Lugo queda fora da planificación enerxética deseñada polo Goberno Central. Deixa o proxecto de Altri en Palas de Rei sen a subestación eléctrica que solicitara. A Xunta lamenta que o Executivo condene a Lugo e o saque do mapa industrial. Salvo sorpresas, o Goberno vai encarar nuns momentos no Congreso a súa terceira derrota parlamentaria deste curso político. A cesión das competencias de inmigración a Cataluña, un dos acordos entre Junts e PSOE para investir a Sánchez, non ten apoios. Podemos está en contra e hai expectación polos votos de algúns deputados de Sumar. No Día Internacional das Linguas de Signos celebramos que cada vez é máis común que os artistas leven intérpretes nos seus concertos pensando nas persoas xordas. Unha figura mundial como Bad Bunny foi a última en facelo, seguindo os pasos de outros como Rihanna, Aitana, Coldplay ou Taylor Swift. Boas noites. A provincia de Lugo queda fora do mapa industrial e a denuncia da conselleira de Economía e Industria tras coñecer a proposta de planificación eléctrica do Goberno, que non recolle ningunha das reclamacións de Altri para instalarse en Palas de Rei. A provincia de Lugo queda fora das melloras na nova planificación eléctrica proposta polo Goberno. Deixa o proxecto de Altri sen a subestación eléctrica e o enganche que solicitaran. Tempo que dure esta planificación non se poderá instalar ninguna mediana ou grande industria nesta provincia a non ser reforzada e, polo tanto, por non existir potencia eléctrica para isto. Dende a empresa aseguran que aínda non teñen comunicación oficial. A Xunta confirmoulle o secretario de Estado de Enerxía despois de que o líder dos socialistas galegos o avanzase xa este luns. Ao non cumprir con esos requisitos, eu creo que está fora dese mecanismo de ampliación da rede eléctrica para os vindeiros 5 anos. Unhas declaracións que lamentou a conselleira de Economía e Industria. E que alegremente no día de onte pois estivese contento de poder dicir que a única provincia, polo que lle anticiparon os membros do seu partido de Galicia, que non sae reforzada. Con todo, Lorenzana asegurou estar satisfeita coa proposta para o resto de Galicia e destacou que se atendan as necesidades para os proxectos das Pontes e Meirama. Es una oportunidad para la integración de energías renovables, sobre todo generación eólica, y sobre todo para el despliegue de grandes proyectos industriales en todo el territorio gallego, especialmente proyectos de hidrógeno renovable industriales. Para a proposta do Goberno Central, ábrese un prazo de 2 meses para presentar alegacións. O Goberno Central recorre a organización do sector eólico galego, leva ao Constitucional a Lei de Medidas Fiscais de Galicia, que acompaña os orzamentos e regula aspectos como a repotenciación dos parques eólicos. O Executivo considera que é incompatible ca regulación estatal do sector eléctrico. O recurso tamén lle afecta á tramitación do grao de dependencia. A Xunta afirma que desde xaneiro a máis de 9.300 persoas xa se lle recoñeceu o 100% de discapacidade grazas á lei galega. O conselleiro da Presidencia alerta que co recurso se pode paralizar todo. O que supón é unha parálise a este plan de choque que tiña Galicia, que estaba dando tan bons resultados. O que nos extraña é que sigan poñendo trabas e sigan sin entregar a Galicia os máis de 2.500 millóns de euros que teñen retidos e que nos deben dende a aprobación da Lei de Dependencia ata día de hoxe. O risco de pobreza infantil en Galicia é o máis baixo de España. O país sitúase no 16%, mentres que a media do Estado está 18 puntos por riba, segundo un informe da Plataforma de Organizacións de Infancia de Galicia, baseado en datos do Instituto Nacional de Estatística. O informe destaca tamén que o risco de pobreza severa en Galicia é o máis baixo da historia. A Universidade de Vigo quere crear un centro de investigación do mar de referencia onde estaba a antiga Escola de Transmisións e Electricidade da Armada, a ETEA. A Xunta cedeulle hoxe á Universidade 2 edificios que permiten avanzar neste ambicioso proxecto. O edificio Morse e o inmoble de enfermería súmanse ao Faraday, que a Xunta xa lle cedera con anterioridade á Universidade de Vigo. A intención é crear nas instalacións da ETEA, a antiga Escola de Transmisións Electrónica da Armada, un centro de investigación dos océanos. Para isto vanse trasladar aquí a Facultade de Ciencias do Mar e o Centro de Investigación Mariña. Esperamos que no seu día este sexa unha praza icónica con edificios icónicos que calquera investigador de ciencias do mar do mundo teña envexa e quera vir aquí. Alfonso Rueda garantiu o apoio á Universidade Galega. A través do Plan de Financiamento Universitario 2022-2026, a Xunta destinará preto de 3.100 millóns de euros ás 3 universidades. A través dese plan de infraestructuras que acordamos, que foi no seu momento pioneiro tamén
en toda España, entre unha comunidade autónoma e as súas universidades públicas, para que as tres universidades, e por tanto tamén a de Vigo, poidan ir non só rehabilitando os edificios que estiven oportunos, sino tamén facendo novas construcións. Rueda pediulle ao Concello de Vigo que asine o convenio para organizar esta contorna, na que tamén estará a residencia da Fundación Amancio Ortega. O Senado pide a dimisión da ministra Redondo polos erros das pulseiras antimaltrato. A iniciativa aprobouse ca maioría do PP na Cámara e inclúe a solicitude dunha auditoría independente que dimensione a gravidade do caso. A conselleira de Política Social exixe información sobre o impacto deses fallos en Galicia. O Goberno quere mandar unha mensaxe de tranquilidade ás máis de 5.000 mulleres que neste momento usan estes dispositivos. Las pulseras funcionan bien y salvan vidas todos los días. Recoñecen, iso sí, que hubo fallos. Ninguna tecnología es infalible. Pero agardan mellorala cando se volva a licitar o contrato ano que ven. A anterior concesión é de época de Irene Montero e Podemos sae na súa defensa. Estamos ante unha campaña de desinformación de la derecha política, mediática y judicial. O PP pediu este martes a dimisión da ministra de Igualdade por desoír, din, as queixas que lle trasladaron xuíces, vítimas e traballadores do servizo. Esto es negligencia criminal. Todo el respaldo a la ministra de Igualdad. Nesa sesión do Senado tamén participaron as comunidades autónomas, pero só as do PP. As socialistas non asistiron, aínda que si fixeron uso da palabra senadores do PSOE. A conselleira galega pediu máis recursos. Necesitamos más medios y más recursos, algo que parece especialmente difícil en un momento en el que no hay ni se le esperan presupuestos generales del Estado. Pedimos acciones concretas como la reforma del sistema Biogen. O delegado do Goberno en Galicia asegura que o sistema Biogen funcionou correctamente en Galicia. Estáse vendo cales foron as disfuncións que ao parecer foi no traslado de datos, pero pouco máis. O Consello Xeral do Poder Xudicial si alertou o Ministerio de Igualdade de fallos coas pulseiras detectados por xuíces en Galicia. Nova derrota do Goberno no Congreso que debateu esta tarde a cesión a Cataluña das competencias sobre inmigración. A medida, pactada entre o PSOE e Junts, está abocada ao fracaso polo voto en contra de Podemos, que tacha a medida de racista. Era un dos acordos da investidura de Pedro Sánchez. O PSOE e Junts levaban ao Congreso a delegación de competencias sobre inmigración a Cataluña. Delegación, insistía o voceiro socialista, que non traspaso. Que este acuerdo no permite a la Generalitat decidir sobre los flujos migratorios. La normativa migratoria es española y europea. No se trata de quitar competencias a nadie. Se llama colaborar. Pero a proposta topou rexeitamentos a esquerda e dereita. Vox e o PP criticaron a suposta inconstitucionalidade da norma. Esto es un traspaso en toda regla. La determinación de quién es ciudadano español, la determinación de cómo son o cuáles deben de ser las fronteras de España, la determinación de quién puede venir a trabajar a nuestro país no puede ser susceptible de delegación. E Podemos criticou a identificación do inmigrante como un perigo social. Aquí lo que han pactado Partido Socialista y Junts es una ley para decidir qué administración ejerce el racismo y la presión sobre la población inmigrante. Para Junts a medida é necesaria polo colapso dos servizos públicos e pola supervivencia da identidade catalá. O al donar l'esquena al problema o dir racistes de Junts per presentar una llei per la delegació de competències, això és deixar la porta oberta al col·lapse, als populismes extrems. Esquerra apoia a cesión de competencias, pero non os motivos de Junts. Señora Nogueras, el seu discurs, la primera part, és lamentable. I sí, és racista. Tamén membros de Sumar, como un deputado de Compromiso ou os representantes de Izquierda Unida, deixaron no aire o seu apoio á norma. Comenzamos ahora con el debate de toma en consideración. O irmán de Pedro Sánchez sentará no banco dos acusados. A Audiencia de Badaxoz rexeita o seu recurso e mándao a xuízo pola presunta creación dun posto de traballo específico para el na Deputación. Está acusado de prevaricación e tráfico de influencias. No caso, hai 11 investigados, entre eles o exsecretario xeral do PSOE en Extremadura, Miguel Ángel Gallardo, que tamén vai ser xulgado. Que haga propuestas a Extremadura. O Goberno aproba o decreto de embargo de armas a Israel, pero inclúe unha cláusula que lle permite facer excepcións de interese nacional. Estas 9 medidas en su conjunto se van a ejecutar de manera inmediata. 2 semanas despois aprobouse a última o decreto que consolida o embargo total de armas a Israel. Inclúe o bloqueo do tránsito de combustible para as Forzas Armadas e a prohibición de importar produtos dos asentamentos ilegais dos territorios ocupados.
Es un paso contundente, lo que hacemos es agotar todos nuestros márgenes de actuación y esperamos que esto sea así recibido por los grupos para darle paso. Pero o Goberno incluiu unha excepción a este embargo que se podería activar polo Consello de Ministros por cuestións de interese xeral nacional. O texto entrará en vigor, pero deberá ser consolidado polo Congreso nun máximo de 30 días. E alí, Sumar pedirá eliminar esta excepción. Yo aspiro a que la norma dé de sí un embargo total. Menos confianza teñen en Podemos. Necesitan redactar algo que parezca un embargo de armas, pero que no sirva para nada. A aprobación do decreto coincide co 80 aniversario da ONU. O presidente do Goberno adianta que esta non será a última medida de presión a Israel. Exíxelle a Nacións Unidas adoptar medidas contundentes. Y en nombre de la dignidad humana tenemos que parar esta matanza ya. Pedro Sánchez cree que chegou o momento de que Palestina pase a formar parte das Nacións Unidas. Hamas difunde un segundo vídeo do refén israelí Alon Ohel secuestrado nos atentados do 7 de outubro no Festival de Música en que foron asasinadas máis de 1.200 persoas. O grupo armado insta a poboación e a súa familia a manter a presión sobre o goberno de Netanyahu para asegurar a súa volta a casa. Nas imaxes, o mozo aparece vestido con camiseta negra e pídelle ao primeiro ministro que garanta a liberación de todos os reféns que aínda seguen secuestrados. O presidente dos Estados Unidos asegura que o recoñecemento ao Estado palestino é un premio para Hamas. Donald Trump dixo durante a inauguración da Asamblea Xeral de Nacións Unidas nun discurso en que tamén arremeteu contra a propia ONU. Segundo Trump, a institución só serve para escribir cartas enérxicas con palabras baleiras. Trump cargou tamén contra as políticas de fronteiras abertas e dixo que o cambio climático é a maior estafa do mundo. Ante este plenario da ONU falará mañá Filipe VI. O rei acudiu esta tarde á inauguración desta Asamblea Xeral. Acompañado polo presidente do Goberno e o ministro de Exteriores, o monarca escoitou as intervencións inaugurais do secretario xeral António Guterres e do anfitrión Donald Trump. Mañá será a cuarta vez que Filipe VI fale ante o plenario de Nacións Unidas, nun ano en que a institución celebra o seu 80 aniversario. Imos con máis asuntos que nos deixa este día. A DXT renova os exames de conducir. A partir do 1 de outubro xa incorporarán a nova sinalización revisada recentemente. E a partir do ano que ven, a proba teórica incluirá vídeos con casos reais de situacións de risco nas estradas. Circular por unha rotonda en obras, chovendo e que o motorista non respecte a nosa prioridade ou atoparnos con obstáculos nunha vía estreita. Son situacións reais ante as que deberá responder quen queira sacar o carné. Los vídeos también ayudan, por lo que comentan los chicos y tal, actualmente ayudan y yo creo que todo lo que vaya avanzando, yo creo que es mucho mejor también. Sí, me va a tocar y me parece buena idea. Me parece también súper bien, una buena opción para responder. Y en el momento que no tengamos confusiones. Os vídeos formarán parte do exame teórico de conducir a partir do ano que ven. Sea más un examen más reflexivo a cara al alumno, no sea tan mecánico, ¿no? Porque llegamos a un cierto punto que si es tipo test a veces ya ni leemos la pregunta. Porque ao final é que a xente se acostume a levar unha situación, non unha pregunta de test estática, que ti cando conduces non tes cousas estáticas nin A, B ou C, tes que interpretar unha situación. Outro cambio, a nova sinalización, revisada en xullo deste ano, incorporarás ás probas en tan só uns días. Será a partir deste 1 de outubro. Sí que hay señales nuevas de todo. Entonces, bueno, en ese caso sí que es bueno, pues si hace falta ir a la página web de la DGT y ver las nuevas señales y saber qué es lo que nos quieren decir, ¿no? Así a todo, o cuestionario seguirá sendo de 30 preguntas cun máximo de 3 erros permitidos. Galicia é de sempre terra de boa carne. Unha das máis aprezadas e caras do mundo, a Angus, tamén se produce aquí e conta con cada vez máis presenza na hostalería. Hoxe quixemos coñecer por que ten tanta fama. É unha das carnes máis apreciadas pola súa tenrura, tamén é das máis cotizadas. Decidimos elegir esta grasa Angus por su textura, su color, su sabor, tiene un color más intenso, su sabor también es muy diferente al de la vaca normal, cuenta con diferentes hilos marmoleados de grasa que al colocarlo a la parrilla se funden y eso hace que los cortes sean mucho más crujientes, más jugosos. Estamos hablando de 22 euros, un plato completo que ya viene con sus guarniciones y la picaña. Estamos a falar de carne procedente de vacas Angus, unha raza natural de Escocia e moi espallada polo mundo e que agora está máis de moda que nunca.
En Galicia hai varias explotacións. Nesta granxa lucense hai 7 anos que apostaron por estes animais. Son moi nobles, son moi tranquiliños e que a carne que é totalmente distinta. Porque o sabor é totalmente distinto. É como a comer xamón da pata negra e comer do outro. A súa carne está a ser moi apreciada pola hostalería. Os precios con respecto a outra podemos falar de 2 euros kilo. Entonces eso nótase. Además que podemos facer bastantes kilos porque temos que ir aos 14 meses para ben. Entonces con 14 meses sacamos animales con 400, hasta sacamos un con 547 kilos de carne. Unha carne premium presente nas hamburguesas gourmet e en cortes selectos que cada vez ten máis demanda. Un ciclista faleceu hoxe tras bater cun vehículo cando circulaba polas inmediacións do Campus Sur Universitario de Santiago. O home de 78 anos ia acompañado por outro ciclista que saíu ileso. Ata o lugar desprazáronse sanitarios do 061, axentes da Policía Local e efectivos de Protección Civil. Polo momento, descoñécense as circunstancias que puideron provocar este accidente. A busca de Celso Pérez Regueiro, veciño de Sada de 73 anos desaparecido o venres, acabou hoxe da peor maneira posible. No quinto día de rastrexo, unha patrulla cidadá atopou o seu cadáver. Apareceu nunha cala do concello de Sada. A familia de Joel Quispe, o mozo asasinado na Coruña na Noiteboa de 2023, di que está aliviada porque despois de case 2 anos a xustiza lles dá a razón. Os 3 implicados na pelexa van ser procesados por asasinato. Día a día luchar, estar al pendiente a que se haga justicia, es duro. Para mí es muy duro. Es un alivio para mí. Sí que ese dolor no me lo van a quitar, pero por lo menos son juzgados por asesinato. É o sentir de Maritza, a nai de Joel Quispe, que acolle con alivio e satisfacción a noticia do procesamento por asasinato dos 3 implicados na lea da madrugada do 24 de decembro de 2023. Un como autor do crime, outro como cooperador e o terceiro como encubridor do delito de asasinato. Nos decíamos que isto é un asasinato porque a forma de causar a morte a Joel foi cunha circunstancia agravante, que era esa alevosía, tanto por desvalemento como sorpresiva. E precisamente esa alevosía por fin ben recollida nese auto de apertura de xuízo oral. Con todo, a familia insiste en que non todos os participantes na lea serán xulgados desta volta. O que temos probado que son estos 3 máis os outros 2 do outro grupo, nunha única unidade de acto. Esta causa, por un delito de lesións contra outros 2 mozos, segue en fase de instrucción. Si está previsto que o xuízo oral contra os 3 procesados por asasinato, que se vai celebrar con xurado popular, comece no primeiro semestre do 2026. A balea común é o segundo animal máis grande do planeta e algúns deles nadan fronte ás nosas costas, como estes. Son 2 dos 63 rorcuais comúns avistados por fora das Rías Baixas este verán polo Centro Oceanográfico de Vigo do CSIC, dentro da campaña Rorcugal 2025, para uns océanos máis protexidos e limpos. O material xenético, os microorganismos expirados e os datos biométricos axudarán a caracterizar a poboación que visita as augas galegas, un número moi elevado, e a estudar a súa conectividade, patróns de migración e estado de saúde, información ata agora descoñecida. Sempre conectamos con Bruxelas como centro de decisión política e económica da Unión Europea, pero hoxe queremos que María Calvo nos presente a Bruxelas Patrimonio da Humanidade e, concretamente, a Gran Place, como a parada obrigada para milleiros de turistas cada día. María. Si, este é o corazón de Bruxelas, que non deixa de latexar. Difícil atopar baleira a Gran Place, sempre ateigada de turistas, xa sexa de día co brillo dourado das súas fachadas barrocas e góticas ou de noite coa iluminación monumental do concello e as antigas casas gremiais. A mestura de idiomas é infinita. Aquí chegan turistas de todo o mundo, por suposto moitos galegos. E como non, esta praza tamén é parada obrigada para os guías turísticos e os seus grupos. Aquí teñen moito que contar a uns visitantes que quedan abraiados e case sen espazo no teléfono móvil para tanta foto. Iso sí, nalgún momento hai que deixar as mans baleiras para probar as patacas fritidas e o afamado chocolate belga. As tendas de ultramarinos naceron no século XIX. Trátase de establecementos humildes que ofrecen á veciñanza todo o necesario para as necesidades do día a día. Hoxe, a falta de remuda xeracional e os supermercados acabaron con moitos deles, Alejandro.
Sí, pois estes pequenos negocios habitualmente familiares son uns auténticos superviventes nunha época na que abundan as grandes superficies. Neles podemos atopar prácticamente de todo, como por exemplo conservas, tamén aceite, froitas, verduras, produtos de hixiene persoal cunha calidade extraordinaria e cunha atención case familiar. Ademais, estes establecementos en moitas ocasións serviron de punto de encontro para veciños e veciñas. Un exemplo é este onde estamos agora mesmo en directo, en pleno centro histórico de Santiago de Compostela, e que está datado do século XIX e que en algúns momentos albergou unha fábrica de chocolate. Afortunadamente, aínda podemos gozar deles, como por exemplo os que visitamos tamén na provincia de Ourense. Vexan. A 14 kilómetros de Ourense, na parroquia de Palmés, atopamos un dos últimos ultramarinos que resiste o paso do tempo. Quería unhas zapatillas con neno. Unha sartén, da igual o pequeno ou grande. Perfecto. José Antonio é un dos seus propietarios xunto co seu irmá. Inaugurouno o seu avó en 1926 e foi pasando por diferentes xeracións familiares. Tras quedar sen traballo, decidiu poñerse detrás desta barra. A xente, sobre todo, que vas conocendo, que os ves todos os días, que te vas facendo casi familia. Traballa moito e todo, pero a facelo así con gusto, levase mellor. Aquí non falta de nada, nin o café de pota, e para moitos clientes esta é a súa segunda casa. Café con leite. Se tens algo que beber, poñenche a botella, sírvete ti, dícelle cuantos tes e xa pagas, hai que confiarse todo o mundo. En pleno centro de Ourense, no barrio do Couto, atopamos estoutro ultramarinos rodeado por grandes edificios. Nos abrimos todo o día, dende as 8 da mañá ás 10 da noite, todos os días do ano, eso tamén é algo que nos diferencia dos demais. Aquí atopas todo tipo de produtos de alimentación, dende o máis cotía ata produtos de proximidade da provincia de Ourense e mesmo doutros puntos de Galicia. Porque teñen de todo. O primeiro iso. A parte que son todos amables ao máximo, non é porque estes estudiante, Prefiro os comercios pequenos. Para min hai que dar de comer. Respírome, son millores. Case todos son negocios familiares, por iso a maior ameaza para eles é a do relevo xeracional. Todos souberon adaptarse aos novos tempos, pero sen perder a súa esencia. O ambiente, o trato personalizado e, sobre todo, o humor. Marcos Mariño é un escultor que traballa a madeira. Velo en acción resulta espectacular, porque a ferramenta que emprega é a motoserra. Sorprende o nivel de detalle que chega a alcanzar con ela e impresiona a velocidade ca que consegue rematar unha peza. Eran as 7:15 pasadas cando o escultor colleu a motoserra e foi a por este tronco de piñeiro. Vamos a facer unha peciña do que nos denominamos speed carving, que é unha peza de velocidade. E vai a velocidade, xa tiña feita esta garza a 7 en punto, non pasaran nin 15 minutos. Unha motoserra se pode alcanzar un nivel bastante alto. Se pode facer prácticamente un retrato sin usar ningún outro tipo de ferramenta. Esta obra recente atopámola en Vigo. En Vigo Nature, o que era antigo Vigo Zoo, este ano fixemos este espírito do bosque, este ent, que ten unha altura aproximada de uns 6 metros, máis ou menos, e está feito nun tronco de cedro que se cousa fai varios anos. E no mesmo parque atopámolo tronco que proxecta converter nun polvo. Aquí prevé tallar un grupo de animais e desta madeira quere facer unha cova. Unha vez que miras o tronco, miras as súas características e despois decides que é o que vas a facer con el. Entonces, sí, hai algo dentro que hai que sacar. Tras estudar escultura en Santiago, comezou hai alrededor de 10 anos ca motoserra. Eu empecé realmente aquí, iso non facía nadie. E aínda hoxe en España seguen sendo poucos. Teñan un nivel de competición, pode haber 2. Dende o seu taller de arcade, viaxa constantemente. Do máis orgulloso que estou foi de ganar Eibao o ano pasado, que é un evento de moita magnitud. E aínda dubida cando se lle pregunta se considera artista. Hoxe é o Día Internacional das Linguas de Signos e para celebralo imos facer un pequeno repaso de concertos adaptados para as persoas xordas, algo que se ve cada vez máis en artistas de todo tipo. Vexan e gocen a música. Comezou hai uns anos a ser cada vez máis común este camiño á igualdade. E hoxe podemos ver, sentir concertos, seguir as letras en lingua de signos.
Rihanna na Super Bowl. Aitana tamén en lingua de signos. E Coldplay nas últimas xiras. Hai no mundo alrededor de 70 millóns de persoas xordas. Utilizan máis de 300 linguas de signos. Nos concertos estes intérpretes adaptan as letras, tratan de transmitir a intención de cada artista. O rapeiro Eminem en lingua de signos é hipnótico. Caben todos os estilos. Xira de Bad Bunny deste mesmo ano. E Taylor Swift na do ano pasado. Rosalén no escenario en lingua de signos. E Rosalén neste vídeo por aquí cerca tirando barreiras abaixo. Feliz Semana Internacional das Persoas Xordas. Lo que no me aporte lejos, si alguien detiene mis pies, aprenderé a volar. 90 anos da invención do Monopoly. A historia conta que este home, Charles Darrow, foi o seu creador. En plena Gran Depresión, no paro, traballou día e noite para manter a súa familia e patentou o xogo en 1935. Despois coñeceremos a verdadeira historia. Pero sigamos, porque para os anos 70 o xogo era un éxito mundial, mesmo con torneos internacionais. Despois habería decenas de edicións con diferentes temáticas. O caso é que Darrow se fixo millonario, pero a historia real é que a inventora foi esta muller, Lizzie Magie. 30 anos antes de que Darrow o patentase, adaptando os clásicos. Roubouno, que traballo lle vai dar. Feliz noite, ata mañá.